José Luís Vergara, alcalde de Cedeira e candidato á alcaldía deste pobo polo Partido dos Socialistas de Galicia. Este é un exemplo paradigmático do que pretendíamos e pretendemos e conseguiremos máis aínda para a próxima legislatura facer en Cedeira. Queremos que todos os nosos valores acaden a súa máxima plenitud. Este é o paseo fluvial en torno ao río Condomiñas, 800 metros recuperados para o uso e disfrute da cidadanía, gratuitamente cedidos polos antigos propietarios. Logo, a outros niveles, hai que intervir no casco urbano, separando as augas pluviais das fecais, a todos os niveles, porque o que soltemos á ría é un elemento moi difícil de recuperar. Na aldea tamén vamos e fixemos grandemente unhas intervencións moi potentes na depuración das augas residuales. O rural, 2.500 personas que temos repartidas nas nosas aldeas, teñen e deben de ser tratadas coa mesma celeridade coa que o son a xente do casco urbano. Outra intervención determinante foi as escaleiras que dan acceso a un dos barrios máis emblemáticos de Cedeira. Ese barrio é o barrio de Clónicas. Cedeira é rica en materia prima. Temos peixe, temos madeira, temos produtos directamente extraídos da natureza. Temos, entre outras cousas, vento, pero o que non tiñamos era tecido industrial. A partir da intervención directa do goberno presidido por Touriño, foi realidade un sono para este pobo de Cedeira que é o seu parque empresarial. Gracias a sí mismo ao Plan Ferrol, hoxe contamos con 5 empresas directamente subvencionadas e con créditos moi fuertes para a súa instalación no parque empresarial da Trave. Trátase de empresas altamente cualificadas, como os aeroxeradores de eixo vertical, esta que teño detrás, que fabricarán caixas de audio, fabricarase a sí mismo catéteres, e igualmente produciremos, entre outros elementos, pois algas, un elemento certamente curioso no momento en que estamos a vivir. Cedeira, que é acostumbrada a sacar, a extraer produtos do mar, vai a producir produtos do mar nun polígono industrial. Realmente ábresenos un futuro realmente halagüeño para este concello de 7.500 habitantes. Esperamos dotar de un tecido industrial potente que dará, sin duda, moitos postos de traballo tan necesarios no momento que estamos a vivir. Esta é unha intervención que ten moi contentos os concelleiros do Partido Socialista. Trátase dunha depuradora rural, a salida aos residuos de 250 viviendas, pero moi querida por nós, porque se supón que é unha mostra, un exemplo de intervención decidida sobre o medio rural. No ano 2015, o medio rural en Europa ten que estar absolutamente depurado. Cedeira quere adiantarse a esa data e Cedeira quere que en torno ao 2014 ter absolutamente depuradas todas as súas augas. Somos a terra da auga, a terra dos 3.000 ríos. Debemos de poñer todo o que estea na nosa man para que esas augas se manteñan polo menos igual de limpas que o están hoxe. Esta depuradora de San Román en Cedeira é un exemplo de como debemos intervir a favor do medio ambiente rural.